Asunta destina 600.000 euros na comarca do Barbanza para crear 116 postos de traballo a través dos seus programas de emprego. Estes programas apoian a contratación de socorristas perceptores de risco e desempregados. O delegado da de Xunta na Coruña, Vidio Rodeiro, presentou esta mañá varios programas de emprego da Consellería de Economía, Emprego e Industria para a Comarca do Barbanza para 2018, aos que se van destinar 600.000 euros. Trátase de tres programas de emprego da Xunta, a Prol Rural e os referidos ás asudas para a contratación de perceptores de risga e de socorristas. En total crearánse 116 postos de traballo na Comarca do Barbanza. Na provincia da Coruña o investimento total ascende a 3,9 millóns e crearánse 527 postos de traballo. O vídeo Rodeiro destacou que estes programas teñen como objetivo dar cobertura aos concellos para que poidan prestar servizo de forma máis eficaz e ao mesmo tempo apostan por un sistema de colaboración coas entidades locais encargadas da selección deste persoal. Na, nesta comarca, no Barbanza, a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Economía, Emprega e Industria, vai destinar un total de 600.000 euros para contratar a 106 eh, traballadores que se atopan no paro e que no ámbito provincial por son 3,9 millóns de euros en toda a provincia e a contratación de, de 527 eh, postos de traballo. Neste momento están resoltas eh, todas as líneas de, de axuda, os concellos xa iniciaron na maior parte deles pois a, a as contratacións e especificar con máis detalle que no tema de, de socorristas, pois que a través desta, desta convocatoria a Xunta facilita que se contraten no Barbanza un total de 81 socorristas destinando a este programa no, no Barbanza un total de 254 mil euros que no ámbito da provincia serían 593.000 euros e 193 socorristas. Por lo tanto, os 193 socorristas que se contratan en toda a provincia, 81 por son, eh, son no barbanza. O delegado territorial da na Coruña informou coa Prol Rural co que se apoia a contratación de persoas en emprego no rural galego financiará a totalidade dos custos salariais nos contratos, incluída a Seguridade Social. Segundo este, ha marcado no Convenio Colectivo Vicente, no momento no que o Concello presentou a súa solicitude. A Prol Rural suma na comarca 217.000 euros, un orzamento co que se financiará a contratación durante un período de nove meses, creando 19 postos de traballo. Polo que respecta a contratación de perceptores de risga, sumarán a comarca do Barbanza máis de 132.000 euros. permitirá a contratación de 16 persoas. Neste senso o vídeo rodeiro aclarou que no Barbanza neste momento reciben a axuda do risga 81 persoas, supon a inversión de 32.500 euros ao mes. Falando que que a Pro Rural eh, nesta comarca vai destinar 217.000 euros para contratar un total de 19 traballadores. Estos contratos son durante nove meses, estarán contratados durante nove meses e que a, a, a novidade deste, deste programa con respecto ao anterior é que van destinados íntegramente a temas relacionados coa valorización do sector, eh, do sector forestal. Destacar que, que en a Pro Rural Eh, se van a contratar en toda a provincia 145 traballadores con un con 6 millóns de euros. O terceiro dos programas de emprego refírese ao plan de cooperación co que se apoia a contratación de 81 socorristas durante dous meses en oito concellos da comarca cun orzamento que supera os 254.000 euros. O alcalde de Ribeira agradeceu o apoio da xunta para xerar emprego dadas as limitacións dos concellos como alcalde de Ribeira, pois agradecerlle que sempre a Xunta teña esa atención que eh, pois que, que nos solicitamos, non? Moitas veces e eh, con esto remato, pois se eh, nos solicitan plans de emprego municipales eh, e ao final os plans de empregos municipales pois non deixan de ser a formación que podemos dar en moitos eidos e, eh, a, pois tendo cada vez máis ciclos formativos, cosa que tamén lle agradezco a xunta, non é máis que dotar pois, eh, de esa posibilidad de que son as obradoiros de emprego e outras similares, non é máis que a posibilidad de dotar máis chan industrial ou non é máis que a posibilidad de traballar con viveiros de empresa, porque o que é a oferta pública de empleo non la limitan os presupuestos do Estado e non podemos facer máis. Por lo tanto, cas limitaciones que temos legales, pois Ribeira é un lugar que todos e cada un de esos puntos que podemos tocar, ali os tocamos, e un deles é o que nos cubre a Xunta de Galicia, polo cual, con eso remato, dollo o agradecimento ao delegado provincial. Na provincia da Coruña, o número de socorristas contratados ascende a 193, cun orzamento total que supera os 590.000 euros.